Benvidos a todos e a todas. Hoxe celebramos o Día da Clase Obrera Galega baixo lema Somos clase, somos nación, a loita continúa, no 50 aniversario das movilizacións do 72, data gravada con sangue e dura represión no movimento obreiro galego. Pero non vimos facer deste lugar ningún muro das lamentacións, senón que vimos facer un acto de vida, un acto de recoñecimento e reivindicación de Amador e Daniel. Son os mártires dunha loita pola dignidade e pola liberdade, contra a precariedade das condicións de traballo, por salarios xustos e por defender a negociación colectiva en Galiza e non en Madrid. O noso máis sincero recoñecimento, respeto e admiración a todas as persoas, as milleiras e milleiros de homes e mulleres, de traballadores e traballadoras protagonistas destas mobilizacións do ano 72, exemplo de loita, de mobilización e de solidaridade. Mobilizacións do 72 en Ferrol e en Vigo, de grande importancia para o nacimento do sindicalismo nacionalista e dun profundo convencimento na autoorganización do pobo galego, da clase traballadora, na creación de sindicatos propios para defender os nosos intereses, para defender os nosos dereitos, e unha enorme demostración de valérmonos por nós mesmos, por nós mesmas, desmontando as mentiras impostas desde o españolismo sobre a nosa capacidade de nos organizar de forma soberana como clase traballadora dunha nación asoballada. E ao longo de 5 décadas e arredor do sindicalismo nacionalista construíuse unha central sindical de forte unidade e solidaridade de clase, labrada loita a loita nos centros de traballo, nas empresas, na rúa, combinando a formulación de proposta coa mobilización, na defensa e na loita por unha Galiza ceibe e sen explotación. Criouse un sindicato con firme decisión en levar adiante unha acción sindical combativa, asamblearia, participativa e democrática. E apostando pola confrontación social, pero tamén ideolóxica, contra o poder económico, contra o poder político, porque a loita é o único camiño e porque a mobilización é a única vía para unha millora real das nosas condicións de traballo. E hoxe, diante deste monumento, reivindicamos as orixes desde onde vimos e de formar parte dunha historia colectiva, dunha tradición sindical de loita insobornável, honrada e coherente ao longo destes anos, que nos ten levado a ser o que somos hoxe, a primeira forza sindical en Galiza, en representación sindical, afiliación e iniciativa social. E 50 anos despois, debemos ver no 72 a nosa inspiración nun momento como que vivimos na actualidade, no que está en xogo o noso futuro como clase traballadora e como pobo galego. Cando parecía que as múltiples consecuencias da pandemia que se viñan sumar a grave situación de emerxencia nacional e social que tiñamos en Galiza e serían estes os únicos feitos, acontecimentos que marcarían os próximos tempos, estamos a ver feitos de gran trascendencia e de gran impacto como son os acontecimentos que xeran en torno ao que está a pasar en Ucrania. E de acordo aos principios que nos definen, a historia da tradición da que vimos que está asentada na defensa absoluta da paz e da soberanía dos povos, hoxe queremos dicir unha vez máis non a guerra. Condeamos a intervención militar rusa en territorio ucraíno. Chamamos ao cesamento das accións de guerra e a volta a diplomacia como única vía para a resolución deste conflito. Cómpre atopar o camiño para unha desescalada militar e unha política de paz que require apostar polo diálogo nos esforzos diplomáticos
no marco da ONU e da OSCE para lograr unha solución estável sobre a base do respeto á soberanía dos povos e a paz. Demandamos a retirada do exército ruso da Ucrania e a volta ao seu territorio, mas tamén reclamamos o compromiso da non incorporación de Ucrania á OTAN en consonancia cos acordos de Minsk. Reclamamos o recoñecimento das repúblicas de Donetsk e Lugansk. O principio de integridade dos Estados nunca pode estar por riba da vontade dos povos. A comunidade internacional debe respetar o que a poboación de Donbass queira ser ou deixar de ser. Consideramos lamentável o papel que está a xogar a Unión Europea neste conflito como títere dos intereses da OTAN e dos Estados Unidos. Os gobernos europeos súmanse ás declaracións amenazantes que crean aínda máis tensión. Parece máis preocupado por isto e polas implicacións económicas que polas gravísimas consecuencias que está a traer para a poboación civil, a estabilidade na región e, en definitiva, para a paz mundial. Reclamamos a neutralidade activa do Estado español neste conflito, paralizando o envío de armas, retirando de forma inmediata as tropas españolas enviadas porque siguen as directrices da OTAN e dos Estados Unidos. A guerra nunca é solución, sempre é unha traxedia onde as clases populares e o povo son as vítimas. Que pare a guerra, abonda xa de apoloxía do militarismo, do belicismo e da OTAN. Denunciamos que se estexa a aproveitar esta guerra para recortar dereitos ou para justificar máis políticas económicas como as que se veñen aplicando e que levamos meses sufrindo e que non dan solución aos altos prezos da electricidade, dos combustíveis, dos alimentos e de bens e produtos básicos de consumo. E esta situación ten lugar cando está empezando a entrar en vigor a reforma laboral, a reforma das pensións e outras reformas duras que están a afectar a clase traballadora. Reformas nas que nin recuperamos dereitos, nin avanzamos en novos dereitos. Reformas que causan máis desigualdade de xénero e que non garanten os dereitos das mulleres. É imperdoável que un goberno chamado de esquerdas siga sen tomar medidas de intervención pública da economía, siga sen abordar cambios profundos nas políticas económicas e fiscais que acaben cos efectos devastadores que a carestía da vida está a causar nas maiorías sociais, mentres unhas poucas persoas, unhas poucas empresas, sobre todo do sector energético, siguen ganan o que nunca ganaron, o que nunca pensaron imaginar ganar de millonarios beneficios. Meteronos na guerra e a solución non pode ser máis neoliberalismo, como que contén o plan de resposta económica á guerra anunciado polo goberno español e que busca, entre outros objetivos, a contención salarial, impedindo a recuperación do poder adquisitivo dos nosos salarios, consolidando os baixos salarios e a pobreza laboral, mentres a patronal vai á segunda volta das negociacións da reforma laboral para gañar en máis direitos e para garantir o aumento dos seus beneficios á nosa costa. As negociacións do acordo estatal de negociación colectiva completa esta nova ofensiva onde de novo UGT e comisións voltan a estar ao servizo do capital. E non temos alternativa. Estamos chamados ao conflito na negociación colectiva, a xerar dinámicas mobilizadoras para facer frente a esta situación, para que non nos rouben o dereito a negociar en Galiza as nosas condicións de traballo, os nosos convenios colectivos, para poder decidir nós directamente, de forma democrática, as nosas condicións de traballo, os nosos salarios, impedindo que as cúpulas sindicais de UGT e comisións non lo impoñan. Pero grave é que todas estas políticas son novos instrumentos que veñen a favorecer as nefastas políticas do Partido Popular en Galiza.
converténdose na peor solución para afrontar a crise económica, social e industrial que atravesamos en Galiza. Feixóo practica unha política planificada que promove a colonización e a dependencia de Galiza e do pobo galego a deseños feitos desde Bruselas e desde Madrid, ao servicio do capital e dos fondos de investimento, onde todo o público ponse a disposición do negocio e da rendabilidade do capital, consolidando un modelo de país que afonda na histórica xeración de grandes desequilibrios sociais, territoriais e ambientais, mentres con máis forza proporcionamos man de obra barata a través dunha emigración que nos está a deixar sin xente nova nun país cada vez máis avellentado e con menos poboación activa. Este é o verdadeiro balance real, o cuadro que deixan os anos de goberno de Feixóo, por moito que nos queren descuestionar a realidade na obscena ofensiva mediática que nos están a facer de Feixóo na súa marcha a Madrid. Por todo isto, se o 10 de marzo para nós sempre é unha data de reivindicación, 50 anos despois, a loita continúa. A loita continúa porque a loita segue vixente neste momento histórico que estamos a viver, no que medran as nosas reivindicacións, no que van a máis as nosas reivindicacións, pero no que tamén ten que ir a máis a nosa capacidade de resposta e o reforzo da nosa capacidade de confrontar. Se realmente queremos gañar unha saída galega xusta da crise e se realmente queremos conquistar o dereito a poder vivir e traballar dignamente na nosa terra. Ánimo e adiante. Viva a clase obreira galega. Viva Galiza Seibe e socialista. Viva!